Chegamos no Illa de Ons, ao porto de Capetón. Vagamos toda a noite, malvado e máis eu, sin parar de beber, sin parar de berrar, cuns borrachos que vivían no bar. Levanta xa o risón, que ven por aí o patrón, co seu andar miudiña. Eu quero voltar, eu quero voltar, eu quero voltar a miña terra galega. Eu quero voltar. Xuntámonos cos Aquí comeza Bailando con Reis e Raíñas, un espazo no que imos viaxar pola historia do antigo reino de Galicia desde as súas raíces ata a súa desaparición. 13 séculos de viaxe con diferentes paradas ao longo dos 15 capítulos cos que, xuntos, nos imos mergullar nese momento no que, ás veces, atopamos unha fenda. Galan, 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 nos imos fenda, fenda. Xentiña, dalle, convido a que desaprendas. Cun tocho así, coita. Registros policiais por tentar parar desafiuzamentos. Alén, alén dos termos legais. Non somos iguais, somos o seu alimento. Sexas daqui ou da cola, das co xugo desa sombra. Es unha testa enchea, sei que o ruxe, ruxe fuxirá. Sexas daqui ou da cola, das co xugo desa sombra. Es unha testa enchea, sei que o ruxe, ruxe fuxirá. Pois hoxe Bailando con Reis e Raíñas ímonos deter nun momento que eu diría que se pode considerar pois como crucial, non? Na historia do antigo reino de Galicia, por varios motivos. Por unha parte porque é no momento no que Portugal e Galicia pois pasan a ser reinos diferentes, no momento no que rachou o antigo reino da Galicia e que supón, ademais, as orixes da monarquía nacional feudal de Galicia, non? Pois para iso contamos con nós, con Carlos Baliñas, ele doutor en Historia pola Universidade de Santiago, ademais profesor titular pois de Historia Medieval na Facultade de Humanidades de Lugo, non? Que tal, Carlos, como estás? Benvido a Bailando con Reis e Raíñas. Boa tarde, gracias, Víctor, por ter un anaquiño de tempo para nós. Bueno, pois imos falar dun período comprendido entre o 1037 e o 1139, non? Dun século que se pode considerar como o século do cambio no noroeste peninsular, non? Aí remata a Galaequia como a coñecíamos, pero para dar paso a uns novos reinos. Foi un troco xeográfico, pero tamén político, non si? Pois sí, porque o desencadeante deste cambio é un conflito militar polo que Fernando, rei de Castela e membro da dinastía dos Reis de Navarra, fíxose, despois desta victoria militar, fíxose co control do vello reino de Galaequia e impuxo baixo a súa autoridade. Non somente eso, non é como podemos decir un cambio de tronos, senón que trae con él un novo modelo de monarquía, o que podemos chamar a monarquía nacional feudal, na que o rei é o cumio da sociedade e os nobres, a xente, etc., está vencellada por lazos de fidelidade persoal a él. Digamos, entonces, que agora xa non é o reino o que fai o rei, senón é o rei o que fai o reino. El convírtese, como sigue sendo aínda hoxe en día, na personificación, na figura cimeira, digamos, todo o resto estructurase alrededor del. E como ti ben decías, estes novos dominios repárteos e reestructuraos
doutra maneira e xurden así novos espacios políticos, entre deles, por exemplo, a monarquía feudal de Galicia, que podemos decir un pouquiño o devanceiro, o noso máis remoto ancesto. É certo que Galicia ten unha historia moi longa, pero podemos decir que quizás o interesante do período que trato é que é o momento en que a bella Galicia dá lugar á nova Galicia. Unha Galicia que se parece máis a de hoxe en día. Por exemplo, pois, e iso tamén o trato, por iso lle puxen o título a Gran Fenda porque sepárase ese bello conxunto político, o reino en Galicia alto medieval, en, digamos así, Castela, o reino de León, que aparece agora como tal, comprendendo que xeográficamente o que hoxe é Asturias e as provincias leonesas, é o reino de Galicia. O reino de Galicia máis pequeniño, que comprende o que podemos chamar a comunidade autónoma de hoxe en día, o Bierzo, a Sanabria ou Seabra, e inicialmente os territorios da chamada Extremadura ou a fronteira portuguesa. Eso sí, unha segunda cousa que trato, e perdón se xa me anticipo as túas preguntas, que vou a tratar é como ademais hai unha segunda fenda, unha segunda división, e é os camiños diverxentes, primeiro inicialmente políticamente, que van a seguir Galicia e ese novo espazo político que se vai a chamar Portugal e que comprenden camiños diferentes. Camiños que en principio non tiñan por que selo, non era un feito que non tuvera volta atrás, pero o caso é que non activo. E ainda hoxe en día Galicia segueu un destino, primeiro vencellado, pois, o reino de León e Galicia, despois a coroa de Castela, despois o reino de España, despois o Estado de España, bueno, xa sabemos, e mentres tanto Portugal segueu o seu propio camiño. E en certo sentido tamén, con Sontes e foi avanzando cara ao sur, incorporando territorios aos musulmáns, trasladando a capital Lisboa, tamén foi un Portugal que en certo sentido, e isto hai que decirlo, foise esquecendo das súas orixes. Incluso, vamos a decirlo, denostando un pouco pobremente, porque un Estado independente hoxe en día non pode recoñecer que xurdiu dunha rexión autónoma dentro de outro Estado, a pesar que a realidade é así. Bueno, imos ir pouquiño a pouco ata chegar aí, porque ademais iso, creo que coas explicacións que nos vas a ir dando, poderemos chegar a ese momento, non? Pero máis aló do cambio de nomes, non? Como estabas dicindo, hai un cambio de réxime, non? Sí, o máis importante é un cambio de réxime. Insisto en que o termo, por exemplo, feudalismo, destes termos que se discute, que non, pero non topamos nada diferente. E con el, aínda que admitindo certas incorreccións, certos prexuízos, creo que todo o mundo pode entenderme. E o importante é que o que está sucedendo aquí, nunhas circunstancias particulares, está sucedendo o mesmo en toda Europa. De diversas maneiras, nos reinos escandinavos, a cristianización e a reducción e sumisión dos vellos dirixentes vikingos ou expulsados ou convertidos en membros da nova nobreza nos países eslavos. E noutros lugares o empuxón tamén pode ser militar, como ocorreu, por exemplo, establecía unha certa comparanza, porque son elementos diferentes, pero, por exemplo, a incorporación, digamos, un pouco forzada de Inglaterra tamén a esta Europa feudal mediante o proceso da conquista por Guillermo, Conquistador Duque de Normandía, ou un feito que se coñece menos, que outros magnates normandos fixeron o mesmo dando orixe ao reino de Sicilia ou das dúas Sicilias no sur de Italia. Estas son un pouco as analoxías do que estaba a suceder aquí co que pasaba noutros lugares de Europa, non? Sí, é que, Víctor, temos historia de nós e, por suposto, esa historia responde ás nosas propias dinámicas, pero esa historia está non como suxeitos secundarios ou como protagonista máis, está evidentemente marcada na historia do noso marco. A España medieval, unha España medieval da que tamén formaba parte de Portugal, a España ou as Españas medievais, e por suposto en Europa. Nós somos unha nación europea donde está pasando o mesmo que noutros lugares de Europa, a nosa maneira ou do noso xeito, pero o mesmo. Se nos vemos nese marco europeo, vemos que formamos parte dese universo.
E máis, seguramente nesta época tiñamos máis relevancia, a pesar que se non é a función de historiador nin tal, pero tiñamos máis relevancia ao mellor que hoxe en día. Foi unha catástrofe, podemos dicilo así, a imposición da monarquía feudal? Non, realmente non. Téndese a veces, aínda na historiografía, moito a citalo así, por dous motivos. A identificación hai autonomía política non, permíteme que rectifique, ter monarcas de seu con un período mellor. É dicir, canta máis independencia, mellor lle ia a Galicia. Xa sei que logo vamos a ter que matizar un poquinho isto. E tamén pola identificación dos destinos de Galicia cos destinos dunha élite. Eu, por exemplo, unha das cousas que comentaba é que sei que pode levantar determinadas... vai a ver quen se proa e teña que rañarse de que unha das razóns é que o bello sistema desa nobreza todopoderosa alto medieval xeraba unha gran inestabilidade. Estes nobres que poñían, que estaban reis, tamén facían o que querían coas súas delegacións rexias, e iso pois afectaba o destino do campesiñado, dos habitantes dos nacintes burgos, o comercio internacional, os camiños viaxantes, o comercio e tal. E precisamente nese aspecto, con este novo modelo chega a paz e chega a integración tamén nun espazo máis amplio. A dinastía Navarra, aínda que como boa familia tamén o mesmo xeito colaboraban, tamén tiñan unha gran capacidade de enfrontarse uns cos outros. Fernando, non como rei de Galicia, accidentalmente, non vou establecer comparanzas con reis pasados ou presentes, pero tamén levouse por diante a dous irmáns seus e rivais. Pero en todo caso, era un tempo en que Navarra, Aragón, Castela, León e Galicia, baixo o mesmo monarca, esa Galicia comprendida Portugal, estaban baixo unha mesma familia, que tiña unha mesma orientación, que tiña conexións ultrapirenaicas. Non é estrano que este sexa o momento en que se trace definitivamente e comeza a izarse de xente, peregrins, pero tamén comerciantes, viaxeiros, viaxa tamén cultura e ideas o Camiño de Santiago. Agora estás falando, non, desa mesma familia. Hai ou houbo nesa etapa unha doma e castración como logo sucede no século XV, ou máis que de sometemento podemos falar dunha reformulación da situación? Eu debo dicir todas veces que o da doma e castración do século XV tamén habería que falalo un pouco, pero no momento este que nos conquista, non. E máis, utilicei antes a comparanza da conquista de Inglaterra por Guillermo o Conquistador como ese empuxón militar. Pero hai unha diferencia moi grande, mentres que Guillermo e os seus normandos desposuíron a aristocracia local e a igrexa, expropiaron as súas terras, repartiron entre deles, implantaron pola forza un réximen alleo. Ali sí que o feudalismo foi implantado desde arriba e pola forza, como sabe, por exemplo, pois que leu a novela histórica Ivanhoe de Walter Scott. En cambio, aquí é certo que comeza con ese feito militar que é o empuxón, pero a inteligencia, a grandeza, tamén é que mellor non podían facer outra cousa destes novos monarcas é buscar o ascenso. Eso sí, o ascenso supón recoñecer varias cousas. En primer lugar, o que decíamos antes, o reino e o rei. O rei é a suma autoridade política, judicial, a imaxe e tal, e quen queira ocupar postos ali ten que recoñecerse como debedor do rei, xurarlle fidelidade persoal e cumprir cara a ela. Hai nobres que están dispostos, hai nobres que non. De feito, hai unha institución importante e, por exemplo, pois vemos a aparición de novos oficiais rexios que veñen dese caste da pequena nobreza, chamadas, nalgúns casos, infanzóns. Nos historiadores debatimos sobre se o termo infanzóns pode aplicarse a todos xenéricamente ou non, pero, bueno, sírvenos, non? Eses pequenos nobres que ocupan postos. Pero estes pequenos nobres, en último caso, son da casa. Son a veces, pois, antigos dependentes destes grandes aristócratas ou membros secundóns dunha ponla secundona que quedara a marxe, ou incluso homes novos proxectados pola monarquía. Pero son xente de aquí, esa primeira cousa. Dous, sempre e cando estés disposto a someterte ao novo réxime, a ceder eses privilexios e a acatar o rei, hai campo tamén. Non comprobamos tampouco que haxa pois unha
unha expropiación, unha eliminación total e cual. É certo, eso sí, que dunha maneira ou doutra, bastantes nobres, bueno, pues tardaron longo tempo en acostumarse, mantiveron un xordo descontento que a veces, como comentaba, estala en revoltas. Incluso, gustaríame salientar, algunha delas dirixida por unha muller, unha matriarca que dirixe a todo o seu clan, a condesa Odrocia de Monterroso, que foi a última, digamos, gran rebelde a esta nova monarquía. Ou seja, o que me decías, non hai unha transición, hai un cambio, pero non é un cambio drástico, hai unha solución de continuidade, hai unha continuidade, e esa continuidade, en certo sentido, tamén asegura un personaxe moi importante, o que tamén penso darlle un pouco de espacio, xa se fixo onte noutra ponencia, que é a raíña Sancha, o último membro da bella dinastía da aristocracia, da monarquía, da gran Galicia alto medieval, irmá do último monarca, Fernando III, pero tamén muller do novo monarca Fernando I, que xoga un papel de legitimadora, de acompañante e tamén en moitos aspectos de correxente ao lado do seu home. E ambos os dous tamén teñen a inteligencia e a capacidade para decatarse que ao lado desa necesidade, desa unión política, ese reino, ese imperio, estaba composto tamén de territorios moi diferentes. Por iso, un poquinho antes da súa morte, Fernando I vai a probar unha estrategia que, por exemplo, tiñen probado a nivel de grandes empresas, por exemplo, pues grandes patróns empresariais hoxe en día, a xestión familiar, repartir o negocio entre diversos membros, que cada un teña independencia, autonomía, colla unha polna, pero que funcionen conxuntamente. Ás veces funciona dunha maneira ou doutra, véxase, por exemplo, pois Inditex a veces non funciona, como pasou coa familia dos Fernández de Sousa, onde cada unha das polnas pois chocou e seguiu camiños diferentes, se me permitir esa comparación con hoxe en día. Esa idea, non sei se me estou estendendo moito, Víctor, non córtame, é que el deixa os seus fillos e reparte os dominios, a un dalle o reino seu propio, Castela, a outro dalle o reino de León. O Reino de León, que en certo sentido é unha novidade, porque hasta agora, cando se falaba do Reino de León, falábase do reino que tiña como capital León, eso que todos estudamos nesa visión, non? O Reino de Asturias, o Reino de León. Bueno, eses monarcas eran leoneses porque tiña capital León. Debo dicirse, en falsos chauvinismos, que moitos deles eran galegos, pertencentes á aristocracia galega, incluso algúns deles apenas pisan hacia León. Pero era outra cosa. Ahora o Reino de León, ese territorio comprende Asturias e as provincias leonesas, digamos así, o territorio de León, Zamora e Salamanca. Non? Ese tamén é unha nova estrutura política que xurde agora. En terceiro lugar, xa o sabemos, o pequeno dos irmáns que xa fora educado e formado para tal, aínda que irónicamente leva un nome en nada galego, pero que García, que vai a ser rei privativo de Galicia. E esa é a segunda parte da miña historia. Non hai curva perigosa, non hai tempo que perder, non hai sitio mellor que estar ao teu carón. Non hai tempo que perder, non hai curva perigosa, non hai sitio mellor que estar ao teu carón. Uns que frenen, a outros que lle baixen. Eu deixo mer, sin frenos costa abaixo. Eu deixo mer, sin frenos costa abaixo. Non ha de haber nada que nos frene. Estabas falando de, das figuras destacadas deste século da Gran Fenda, non? Falaches xa de Sancha, estabas comezando xa con García primeiro, pero primeiro falemos de Fernando I, porque del, como pai,
dos seus fillos, parte un pouco, bueno, pues todo o que ven despois, non? Contanos un pouco sobre a súa figura. Mira, Fernando, xa dixemos, é un rei intruso que chega mediante un acto violento. Sen embargo, contra o que poida parecer e contra a impresión que se dá ás veces, foi recoñecido bastante rapidamente como rei en Galicia, por exemplo, antes que en León. Sen dúbida, a figura da súa consorte Dona Sancha, que tiña propiedades en Galicia, pasou logo moito tempo. Os amantes da arte recordarán, por exemplo, o famoso breviario de Fernando I, que en puridade debería chamarse Breviario de Fernando I de Dona Sancha, esta gran obra de iluminación medieval que se encarga da Biblioteca da Universidade de Santiago de Compostela, foi encargada por Sancha e presentada ao seu marido e representa gráficamente precisamente esa casi esa correxencia, non? Bueno, decíache que gracias a esta figura Fernando é admitido. Sexa como sexa, existindo unha residencia, non sendo exclusivamente, perdón, unha resistencia, non sendo exclusivamente rei de Galicia, Fernando I funxiu como rei de Galicia. Cando actuaba en Galicia, asinaba como rei de Galicia. Tiña os seus propios oficiais. Por exemplo, na documentación se nos fala dos egónomos regnum Gallaeciae, os econos, administradores económicos. Eso quer decir que había, pois, digamos, unhas finanzas públicas e que Galicia tiña a súa propia contabilidade, non a ten hoxe. Tamén, dentro do seu proxecto xeral, tamén quiso atender as necesidades e, por exemplo, ao mesmo tempo que, bueno, mantén a raya a nobreza, que implanta o novo sistema, que cambia e instala a persoas no seu lugar. Por exemplo, outra cosa que sucede é que, precisamente polo venciado estaban, en moitos casos, retira a nobreza e busca outra pata, outro apoio. Que outro apoio hai nun modelo, deste novo modelo de sociedade, este novo modelo de monarquía feudal? A nobreza e o clero. Por iso Fernando I retiralle competencias á nobreza laica e vai dar grandes competencias á Igrexa. De feito, os seus representantes, os grandes homes en Galicia van a ser o bispo Cresconio de Iria Compostela, o que recordamos, por exemplo, por ser, non vamos a discutir, pois xa este algo antes, pero se debe a ele as famosas Torres do Oeste, el fundounas, e dotounas como que son hoxe en día, e tamén pois, o bispo Pedro de Lugo, dous personaxes moi importantes. E non nos esquezamos tamén, en estes tempos, nos dois descendentes, cando o esplendor virá despois, pero en este século do cambio que eu menciono, cando se puxeron as bases, os fundamentos institucionais, pero tamén físicos, das catedrales de Santiago, Ourense, Braga, ampliáronse os mosteiros de Samos e Ceranova, construíronse outras igrexas, por exemplo, San Antoíño de Toques e máis, que non vou aburrir neste momento e tal. Cando falamos da era compostelana do século XII ou dese segundo momento de gloria, que foi o reino de Galicia e León de Fernando II Afonso IX, temos que ter en conta que se construen, que evolucionan a partir do que se construe hoxe en día. Ou seja que, novamente, reivindico este século e estes tempos como uns tempos fundamentais para a historia de Galicia. E reparte cos seus fillos, aí non sei se vale a comparativa, pero podemos falar de García de Afonso VI como un Caín Abel, de cara a nos, cando menos, non? Bueno, Caínes e Abeles, porque, como sabes, cada un, ao final, Sancho botou a Afonso VI e quiso quitarlle pola forza as propiedades das súas irmás. Desapareceu nun misterioso atentado e entonces chegou Afonso que, como seguramente vamos a comentar, e seguramente xa os propios ointes ou lectores saben que trincou, perdón por a tosquedade da expresión, pero, é dicir, prendeu alevosamente o seu irmán García e tivo 18 anos encerrado, encadeado, nas montañas de Luna, entre o que son as provincias de León e a Comunidade Autónoma de Asturias, nunhas condicións durísimas, hasta que morreu no ano 1090, non? Ou seja, que sí, que eran bastante caíns. Non, deixame de todas maneiras que diga unha cousa. Isto vai a pasar agora e despois. Claro, nos vemos a historia desde Galicia e ben está que o fagamos. A unión fai a forza. Un exército combinado, un reino combinado castelán, leonés, galego, que inclúe Portugal, tiña a potencialidade enorme e inmensa.
tamén de agora, por exemplo, pois, o aproveitamento das rutas comerciais, das rutas de peregrinaxe, tal e cual. Así, había razóns para esa unidade. Agora, tamén había a mesma realidade, historias moi diferentes e distintas, realidades sociais e políticas diferentes e distintas, identidades, pasados, aristocracias, sentimentos diferentes e distintos. O que vou decir, o mellor sona como unha herexía, pero o problema de unha España, moitas Españas, unidos ou separados, que non é exclusivo de España, pasa, por exemplo, no Reino Unido, mutatis mutandis. Non é que pase agora que sexa culpa dos cataláns ou dos vascos ou dos do BNG que veñen a remexer, é que é un problema histórico de sempre en España. Nesa gran España, na que alto medieval, na que, por exemplo, como sabemos, había unha España cristiana, unha España musulmana. Había un territorio que hoxe non se identificaría como España, pero que era España naquel momento, que é Portugal, neste sentido amplo, non? Entonces, ven ese problema. En certo sentido, a parte das ambicións persoais innegables, a idea era, o que fixo o papá é unha tontería, se unimos todo o negocio todo baixo unha única man, moito mellor. E, bueno, nestes tempos en que os monarcas tiñan unha capacidade, un poder, unha legitimidade ao seu cargo, en que unha persoa podía influir sobre a vida de moitas máis persoas, pois evidentemente non é que os reis pudieran facer o que lles dera gana, pero están unhas condicións de facer moitas cousas que dá gana. Pois claro, esas ambicións e enemistades persoais funcionan. Sí, é un pouco a historia de Caín e Abel, pero ao final, se vamos a ir á hipótese bíblica, o bo é Abel. E a descendencia boa, a que entronca con cos reis de Israel e con Xesús, é a descendencia de Abel, non de Caín. Eso vai, se queres, acabamos de preguntar seguinte. Que tal rei foi o rei García? Sí, exactamente. Que tal foi? Xa sabemos que na historia o rei García normalmente é tres cousas. Unha tráxica figura literaria. Afortunadamente, e iso algo quere decir da súa validez, Víctor Hugo, Darío Xoán Cabana, e mesmo, volvo a disculpar, non me sale neste momento, é dun alemán, unha das novelas históricas máis lidas en toda Europa, chama El puente de Alcántara, máis lidas en toda Europa sobre a España medieval, España das tres culturas, que escreveu un alemán, ten como protagonista a un suposto paxe do rei García. Ten unha historia, ten que fuxir ao Islam, porque se gusta. Pero bueno, fíxate como un reiciño de nada, caramba, non está mal. Pero bueno, nos queda esa imaxe tráxica da literatura, non? Nos queda a imaxe, digamos, do mitoloxía nacionalista galego. O rei de nós, de tráxico destino, que foi traizoado, e así desapareceu un reino glorioso que poido ser, pero que non foi. E a terceira imaxe, a de unha anomalía como figura na historiografía española ou incluso portuguesa. En Portugal, Caín e García. Bueno, un rei anecdótico, unha anomalía e tal e cual. Neso conta moito a historia, e eso nos dificulta os propios historiadores a nivel profesional ou amantes, que eso significa amateur, é que a historia escriben aos vencedores. E entón hai que rascar. Afonso VI gañou, polas boas ou polas malas. Ao final pasa como cos, perdonen os amigos do fútbol, como cos penaltis do Madrid. Ao final o que contan son os puntos e xa está, vale? Pois aquí conto mesmo. Afonso VI gañou. E ocupouse na súa historiografía e no seu legado de justificar esa aberrante usurpación, ese trato ao seu irmán, humanamente brutal, non? Bueno, pois argumentado nas fontes que era un monarca feble, inútil, etcétera, non? E non. Déxame unha última, porque sí que xa estamos con pouco tempo. O Reino de León Galicia é a consecuencia da segregación de Portugal, non? Quen levou o premio Gordo visto con perspectiva histórica? Te refires, xa estamos falando xa no século XII de Fernando II Afonso IX.
Mira, eche moi difícil dicilo, e eu creo que precisamente porque ninguén o levou e porque funcionou tamén. Productores agrícolas e, por exemplo, de lá, zona de León, portos, A Coruña, Ribadeo, Bayona, para exportalos, o mesmo produción vitivinícola e tal. Combinaban moi ben. Fazme a pregunta, eu devolvo xa sendo todo o mesmo. Catedral de Burgos ou Catedral de Santiago? Catedral Románica de Santiago. Ambas as dúas son maravillosas e ambas as dúas son froito do mesmo período histórico. Ese é o segredo porque funcionou. Por que logo non funcionou tal? Pola integración con Castela, non porque fora mal así, sino sinceramente porque nese novo proxecto Galicia xa é algo, un apéndice, e non se beneficia do medo desa gran coroa de Castela. Os reis xa non se sinten galegos, os reis xa non atenden as necesidades de Galicia, e chegamos a outra etapa, non? Si comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. E hoxe nas nosas crónicas do antigo reino de Galicia pois imos falar do rei García, que mencionamos e do que xa falamos na nosa conversa con Carlos Baliñas. Estivo de actualidade hai nada por un par de series. Por unha parte, a do CID de Amazon Prime, na que o rei García é ficcionado polas súas relacións homosexuais, pero tamén nunha serie galega, O final do camiño, na que o seu papel é escaso e a verdade é que non sae moi ben parado. Mesmo é definido como rei de Compostela e non de Galicia. Pero esta escolla de guión responde á corrente historiográfica mayoritaria que o definiu como un home feble e insenuo que se deixou enganar polos seus dous irmáns. A mesma Victoria Armesto definía unha súa Galicia feudal como parvo. Entre os tres fillos do primeiro rei de Castela había dous listos e un parvo. A Galicia correspondeulle o parvo. A este respecto, pensamos que é injusta esta descalificación. Si foi o derrotado, pero non hai ningunha base para consideralo feble e moito menos parvo. De feito, aparecía moi forte o seu irmán Sancho e, sabedes, morreu asasinado. Os documentos que conservamos das súas decisións políticas do rei García e o que din as crónicas máis antigas, pois non ten nada que ver con isto, non? Mais ben todo o contrario, que foi un home que quiso levar adiante un proxecto político, pois diríamos extraordinariamente coherente, que quedou claro ademais en manifestacións tan importantes como a restauración da sede de Braga, non? Hermelindo Portela, catedrático de Historia Medieval da Universidade de Santiago de Compostela e autor dun libro sobre o rei García, considerou que a súa figura pois foi moi maltratada, non, pola historiografía. Se cadra, o reino de Portugal, que se consolidou, pois tería incorporado quizáis, non, Galicia, que era como estaba nese momento, non? Esa tería sido quizáis a continuidade do proxecto de García se non chega a ser pois apresado polo seu irmán Afonso VI, non? Non o sabemos, pero podría ter sido unha Portugal con Galicia incorporada ou un reino de León conxunto con Portugal. A comezos do século XIII, pois Portugal estivo incluso a piques de reunirse de novo con Galicia. En calquera caso, o profesor Portela asegura que o proxecto de García, de algún xeito, pois continúase despois na monarquía portuguesa. Tanta sombra, eu penso que aquí hai un error. Cando morra, non quero gloria nin pena. O que eu quero é que a xente baile en pelotas pola area. Pois así rematamos un novo capítulo de Bailando con Reis e Raíñas. Hoxe entramos nesa gran fenda que se abriu tras a morte de Fernando I e a separación do reino de Portugal. Nos capítulos seguintes afondaremos máis nesa relación galego-portuguesa, agora xa fronteiriza. Se queredes máis, xa sabedes, seguide atentos á nosa sintonía. Disfrutar dunha experiencia